Eu chamome Miguel López, son de Logroño e son médico de familia aquí no Centro de Saúde de Muros. Co tema da asistencia sanitaria, da sanidade, pasa unha cousa que eu creo que pasa tamén con outras figuras de autoridade, que ao final os médicos de algún xeito somos figuras de autoridade, que moita xente que é galegofalante fala contigo en castelán. Quedan así un pouco como a expectativa, a ver como respondes, ou saúdo mellor en castelán, e se ven que xa que falas en galego, a conversa sigue en galego sen problemas. Que ao principio, obviamente, era imposible non facelo polo menos en parte en castelán. Pero bueno, xa despois a práctica totalidade dos doentes que atendo aquí falamos en galego con normalidade. Vale? É unha cuestión de facer a vivencia máis cómoda para todos. A segunda cuestión sería unha cuestión clínica. Establecer unha comunicación na lingua máis cómoda para a persoa que está contando os seus síntomas, as súas doenzas e demais, e mellorar a asistencia sanitaria. Unha consulta médica non é exclusivamente un proceso de presentación de síntomas, diagnóstico, probas complementarias e tratamento. Que existe algo máis aló de eso, tens que comprender cales son as súas sensacións, as súas emocións, as súas vivencias, e para isto o idioma é fundamental. Isto é tamén un falso mito, non? Tipo de traballar nos ergas. Eu comecei a traballar nos ergas sen saber prácticamente o idioma e despois nos procesos de selección de personal, nas oposicións, ten moi pouco peso. E ao final son 5 puntos dun total dun baremo de 100 puntos. Tristemente vese mogollón nas noticias últimamente, non? Médicos que marchan de Baleares ou de Cataluña, 6 anos de carreira, máis o MIR, máis a especialidade, eu penso que podes facer o esforzo de molestarte en aprender o idioma da xente que está vivindo ali onde traballa. Teño unha nena de xa casi 8 meses. Nos procuramos aquí falar en galego. Nos imola escolarizar no ensino público. Esperamos que xa galego falante. Non podo asegurar que na casa faremos o 100% do tempo en galego, pero sí, espero que xa parte da súa vida cotiá.